Boas tardes, profesor Bastos. Boas tardes. Estamos de volta aquí na nosa sección de entrevistas con vostede. E hoxe estamos aquí para falar dos valores, porque dentro de pouquiño teremos un evento en Santiago para falar un pouquiño da ética dos valores, de cales foron os valores que formaron as sociedades actuais, cales se perderon. Entón vamos falar un pouquiño desto. Para empezar, que valores cree vostede que imperan actualmente na nosa sociedade? Home, iso é unha pregunta moi amplia, non? Primeiro que a sociedade, como tal, non ten valores, os valores teñen as persoas. O que eu observo é que hai certa perda de espírito de sacrificio, é unha especie de triunfo do hedonismo. Isto explicou moi ben Petrín Sorokin na súa dinámica de evolución cultural, non? Na súa dinámica social. Cado que, bueno, non estou de acordo co método que ten, porque é un método como historicista, no sentido de que vai partindo de que hai como uns ciclos na historia que se repiten, pero algo deso hai que as sociedades teñen unha etapa como máis estética, esa etapa fai triunfar as sociedades, e despois as sociedades como si se enviciaran, que non é a palabra correcta, non? Pero como si perderamos os valores que fixeron. Isto apuntou un teórico que a mí me gusta moito, que se chama Daniel Bell, un libro que se chama Contradiccións culturais do capitalismo, que explica que as sociedades capitalistas que nacen do ascetismo, o sea, nacen da frugalidade, nacen duns valores éticos moi duros, nacen dunha, digamos, preterición do consumo cara ao futuro, o sea, de non vivir o día, sino de unha especie de sacrificio, xeneran tanta riqueza que xeneran despois xeracións hedonistas, que son as que acaban por minar o que fixo rico a propia sociedade, porque as sociedades non se manteñen solas. É certo que pensan moitos, como cando veio estes debates, parece como se a riqueza se creou e está aí por os séculos dos séculos. A riqueza, a prosperidade, cada determinados niveis de extracción material requiren de esforzo, pero requiren de esforzo tamén para ser mantidos. Igual que o capital non só basta con crealo, o capital hai que mantelo, hai que amortizalo, hai que estar sempre creando, non é só crear a primeira vez que se mantén solo, sino hai que ilo conservando ao longo do tempo. E as sociedades nos crean tal abundancia que a xente pensa que a riqueza está dada, como está dada en algún sitio, e que isto non pode ir para atrás, e pode perfectamente ir para atrás, se non se cuida. Porque está claro que hai un cambio, non? Actualmente está habendo un cambio na escala de valores. Sí. E vostede a que pensa que se pode deber ese cambio? Es que hai moitas fontes, mira, primeiro eu son moi maniático, teño moita manía o diñeiro barato. E, por exemplo, a Reserva Federal, por exemplo, a creación de diñeiro barato, cambiou moito os hábitos das persoas. Non sei que, obviamente, hai uns factores de política pública que afectan. Explica un que se chama Thomas Alexander Smith, un libro que se chama Time and Public Policy, un libro que eu recomendo moito, pero a Reserva Federal. Antes a xente quería comprar un coche, aforraba para ter o coche, ou quería comprar unha máquina de coser, ou unha cosa así, aforraba para ter a máquina de coser. E a casa Ford, por exemplo, tiña un plan, que quero un coche, ten que pedir usted, por exemplo, $100 ao mes durante X anos, e ao cabo de X anos ten un coche. E, mentre tanto, ese dinero está xerando interés e vai ter un coche ao cabo de X anos, pero ten que sacrificarse agora para ter despois. O dinero barato dice, non, compra ahora, paga despois. O primeiro eslabón é eso. E, xeral, o dinero barato e as inflacións que causa son unha cosa terrorífica, e iso foi analizado incluso a nivel cultural. Os libros, as novelas, por exemplo, de Hans Fallada, de Lobo entre Lobos, un corredor do autor que se chama La princesa de Berlín, Una princesa en Berlín, perdón, ou todos estes libros de, como se chama este señor, El mundo de ayer, Stephen Zweig, ou incluso Thomas Mann, en Desorden de Dolor Precoz, son novelas que nos narran ese proceso de como a política económica fai cambiar a actitudes das persoas cada o tempo e leva a conductas moito máis hedonistas e moito máis cortoplacistas. A súa vez acaban por destruir o base. Pero iso explica, por exemplo, tamén Ferguson en Cuando muere el dinero, un libro que eu recomendo absolutamente, non? Está traducido ademais na Alianza Editorial fai moito tempo. Entón non vai explicando, en España, por exemplo, Valle de Goitisol, outro gran descoñecido. Era un notario tradicionalista que morreu fai poucos anos, pero de longa vida e de longa escrita, e que explica precisamente en Sociedade de Masas e Derechos, que é un Sociedade de Masas e Derechos, que é un grandísimo libro, explica como as inflacións e o diñeiro, e así, fan de caer as costumes
que fixeron próspera unha sociedade. Eu non falo de decadencia nem de degeneración, eso non me gusta que esos conceptos, que implica unha valoración moral, e iso non quero dar valoración moral, pero sí que é obvio que minan os valores que te fixeron rico, te fixeron próspero. Se ti queres ser próspero, tens que manter esos valores estéticos. Se te pensa que o capitalismo é despilfarro, consumo, andar con ropas de marca, o capitalismo é estetismo. Que valores son os que fundamentan ou facilitan que unha sociedade ou un país ou unha comunidade se enriquezca ou mellore ou prospere? Pois, moitos son... É que é unha combinación, eu sempre digo capitalismo fora de traballo duro, non? É unha combinación. Primeiro, para que haya capitalismo ten que haber capitais. Para que haya capitais ten que haber un certo espírito de sacrificio no senso de que non consumas hoxe todo o que tes. O sea, é a idea de non vivir o día, sino de sacrificar parte do teu consumo para ter un consumo maior no futuro ou para crear unha serie de infraestructuras de bens que te permitan vivir mellor no futuro. Esa é a idea, unha visión temporal. O sea, requiere basicamente un sacrificio do propio corpo, saber domesticar o propio corpo, non darte todo o que pide en cada momento. Mira, es que a xente non pode aforrar, vale? Non sei se podría aforrar ou non, pero das cavernas vimos todos. Negros, blancos, chinos, indígenas, todos vimos das cavernas. Non empezou nadie mellor que outro. A pregunta é por que uns foron capaces de aforrar esa situación de miseria originaria e construir e outros non. Eu creo que é debido a valores. Non creo que haya ningún impedimento. Outro que os valores que teñen como as culturas nas sociedades, non quer dizer que sean mellores unhas que as outras. Cuidado, a xente confunde ter máis con ser mellor, non é mellor. Pero simplemente esos valores, pero si queres ser rico, queres disfrutar que teus fillos non se morran, que disfrutar dunha casa máis ou menos cómoda, non pasar frío no inverno, estar nutrido, etc. Necesitas de ter unha serie de bens económicos que te permitan satisfacer esas necesidades. Si queres cuidar aos menos enfermos, necesitas unha fábrica de medicamentos, ou por lo menos unha tecnología que te permita fabricar os medicamentos. Iso requiere algún tipo de bens económicos, de máquinas, de fábricas ou de laboratorios que se permitan fabricar eso, senón non podes fabricar eso. Se necesita un aforro ou un investimento. Pero, entón, basicamente se basa nese valor que sacrificar a un mesmo, domesticarse un mesmo, e que non teña hoxe todo o que poda ter, sino guardar para o mañán. E iso é difícil de conseguir. Pois ten que ver con valores filosóficos, ten que ver con valores religiosos. Hai religións que favorecen ese tipo de valores, por exemplo, as religións cristianas máis ou menos favorecen este tipo de cousas, as religións, por exemplo, o confucianismo favorece este tipo de cousas, ou valores filosóficos, estoicos, ou así, de decir, ben, vamos a mortificar un pouco o corpo para ter poder de mañá, non? Esa é a idea. As religións, nesse aspecto, non son o único factor, pero un factor que ten axudado moito históricamente, e creo que Haller reconoce moi ben, entón, os autores nese aspecto, que as religións hai varias que favorecen, e religións, en cambio, que non son tan favorecedores de eso, non? Pero primeiro é eso. Despois tens que ter dúas cousas máis. Tens que ter unha ética de traballo, pois por eso incido moito no traballo duro, pero no traballo duro non é traballar nunha canteira con 12 cabrados, non que a xente pensa traballo duro é traballar así con un pico unha pala ao sol, non? Que tamén, no seu momento, fixo falta. Pero traballo duro me refiro a ser serio. Non é como novela de Pedro Cardoso, que fala disso, un país que non é puntual no traballo, que non é puntual no pago, non? Pode pretender funcionar ben. Se eu xa che pagarei, entón, que clase de plazos, que clase de contas podes levar se ti non eres serio, non? Ou se quedamos a traballar ás 9 e aparecemos ás 10, non? Ese país non pode prever unha produción seria, non pode producir de forma seria. Ou se fai chapuzas, se o traballador fai calquera cousa e deixa así a medio facer, non? Ou deixa as cousas mal acabadas, ou fai un coche e ese coche se avería, porque está mal acabado, non está ben cuidado, ou cualquier produto, un televisor, con cosas así que salen defectuosos, non? Ese tipo de cosas. A eso me refiro con traballo duro. Facer as cosas ben e con seriedade, ou un profesor que ten que dar a clase ben preparada, e un médico ten que estar ao día das súas medicinas, das súas tecnoloxías, ver que medicamentos novos hai, está todo o día preparado. Eso é chamar o traballo duro, non lle traballo. A xente pensa que penso en traballar o sol así, non? Que? Facer cemento o sol, non? Non. Senón que é facelo ben. Ben as cousas, con seriedade, con puntualidade, con bo acabado, non deixar as cousas sin facer por marcharse correndo, senón acabar as cousas no seu plazo, e na que haya que sacrificarse un pouco, a xo me refiero, non estar todo o día. Que as contas, cando fagas un contable que estén ben feitas, sin fallo, que non hai que revisalas, ese tipo de cousas. Responsabilidade, me refiro a eso. O traballo duro non é, a xente pensa, traballan nunha canteira todos
non? Non, tamén, sei que tamén no cartel, tamén no cartel, porque se traballa ben, sei que se cumplen os plazos e a cosa que sea, cada circunstancia depende das circunstancias técnicas, pero nas sociedades modernas me refiro a eso, a traballar de forma responsable e entrando ahora que tal e marchando ahora hasta que se acabe o traballo, certa responsabilidade, certa satisfacción de facer as cousas ben e facelas con calidade e ben, eso fai por aquí. Despois, terceiro, técnicas que me permitan canalizar en cada momento esos aforros e os capitais, o fruto do meu traballo, aos mellores usos posibles. No sentido de decir que onde hai que investir agora? Podemos investir, o que sei, en facer ferraduras, non? Ou facer miriñaques, unha frase, unha palabra que me gusta, non? Pero, señor, as miriñaques ou as rapazas non levan miriñaques cando salen, nin hai cabalos e bois para ferrar, nin cosas así por estilo, non? Habrá que invertir en facer novas tecnoloxías, ou teléfonos moi, exemplo, ou facer automóviles de gas, ou de droga, o que sea, e como sabemos en cada momento o que hai que facer. Eso non vai dicindo o capitalismo, a través das bolsas, dos mercados, das cámaras de compensación, e nos permite en cada momento levar os capitais, os aforros desas persoas que traballaron duro en cada momento aos sitios correctos para que sean invertidos de forma correcta. As tecnoloxías non as tiñan nos antepassados, porque o capitalismo é unha tecnoloxía tamén. En o conjunto de técnicas capitalistas é unha tecnoloxía tamén. E desos valores dos que nos fala, cales pensa que se están perdendo a día de hoxe? Ao traballo. A responsabilidade no traballo. En que o podemos ver ou como se reflexa na sociedade? Porque se só hoxe en día, home, non todos, obviamente, non? Tamén creo que se será un pouco, parece máis que a clase. Un dos grandes logros do capitalismo é a súa clase traballadora. E creo que a clase traballadora non ten parangón. A clase traballadora nun país como o noso, os países do noso entorno non teñen parangón. No sentido de cualificación, de seriedade, etc. non ten parangón. Pero certo espírito de sacrificio e a idea de que e son ideas económicas, son ideas filosóficas que é interesante discutirlas, non? Que o patrón me está explotando, o patrón me está roubando e todos son dereitos e todos son tal, pero non hai obligacións, non? Todo é reclamar dereitos, pero non hai unha obligación a cambio de dicir vou facer as cousas ben, vou traballar ben, voume aliar coa miña empresa. A empresa sempre se ve como un ente explotador que te quere roubar e cosas así, non? Cando creo que non é así. Pero a visión que ten moita xente do mundo laboral é esa, que están roubando, era como pode facer tal, e folgas, dereitos e subidas salariais, este tipo de cosas que creo que se perde. E certo aspecto tamén de responsabilidade. Se empezan a acabalas e a facelas ben. E que papel cree que xoga? Que non está perdido de todo, repito, que un dos grandes logros do capitalismo é a súa clase obreira. E sin ela non podía facer nada. Moitas veces no mundo noso, só se pensa no emprendedor, e é moi importante o emprendedor. Pero o emprendedor, por exemplo, Bill Gates, cunha man de obra que non de pago ou agua, que está todo o día descansando, non facía nada tampouco. Se non tuvera Bill Gates, vos enxeñeiros, traballadores, ingeniosos ou personal de apoio que lle faz cousas ben, non tiña onde ir Bill Gates, non tiña con que facer as cousas. Claro que é importante o emprendedor, e é moi importante. Pero tamén non esquezamos, e creo que é o gran esquecido da nosa economía, que é o papel das clases traballadoras. Que poucas veces se lle reconoce o mérito. Parece como si naceran do aire. As clases obreiras a construílas e ter unha clase obreira tan boa como que temos nós, eso non ten precio. E levou moito tempo facelo. Eso si, pode ir tamén como pode ir a peor tamén. Igual que os empresarios poden ir a peor tamén, convertirse en ser empresarios creadores en empresarios parasitos que viven de exprimir o Estado tamén, como pasa moitas veces. E falando do Estado, que papel cree que xogou nesta perda de valores? Polo que estou dicindo, o Estado, algunhas políticas que leva a cabo, e o que explica Smith, fan perder esa perspectiva temporal e casi subvencionan determinadas formas de vida, que é indiferente para unha persona ser a forradora, por exemplo, ou non. Ao final vai ter coberto todas as outras necesidades igual. Ou, por exemplo, todo este debate das pensións. As pensións históricamente en España eran de capitalización, hasta o ano 67. E levaba a cada traballador, levaba hasta o ano 67 que se puso a lei nova, pero nos anos 30 na República eran de capitalización. Depois foron pouco a pouco poniendo esos pequenos temas de reparto, pero bueno,
Entón, decir que eso te leva a decir que da igual que eu aforre ou non aforre, da igual que leve unha vida frugal ou non. Cuidado, cada persona ten dereito a levar a vida que lle dá a gana. E non son eu que decirle a nadie o que ten que facer. Pero ten que asumir as consecuencias de facer o que lle dá a gana. E nada máis que eso. Porque normalmente tienes libre, pero a libertad implica a responsabilidade. Ti faz o que queres, pero tens que asumir as consecuencias do que ti faz. O que ti decidiches. Se ti decides levar unha vida libre, pois está no teu dereito, e non sei o que criticar, pero tens que asumir as consecuencias de levar unha vida dese estilo. E non podes criticar a que sea frugal, obrigar a que foi frugal, pero unha vida así, despois que teñen que subvencionar as necesidades dos que non foron frugais, que viven toda a vida. Iso que sempre me pareceu mal a min. Entonces, en ese aspecto as políticas do Estado normalmente tenden a deprimir a preferencia temporal, tenden a facer eso, e os sistemas educativos, por exemplo, non valoran este tipo de cousas. Por non está como ve os sistemas educativos modernos, o contido de moitas asignaturas non ensinan este tipo de valores. Senón que te ensinan un valor, o Estado te garantiza, o Estado te dá derecho, pero o Estado non existe fora das persoas que hai. O que está dicindo que outras persoas tendrán que manterte a ti, outras persoas tendrán que garantizarte a ti, fagas o que fagas, e iso é o que estamos a discutir aquí. E alterou moito todo iso. O sistema de pensións, ben plantexado no seu momento, podía ser un sistema de pensión que garantizase exactamente a mesma cantidad ou mellor os pensionistas da que teñen hoxe. Só que se optou por este sistema. E este sistema, claro, levou a que moitas persoas chegan a xubilacións casi sin ter aforros, sin ter medios de resistir por eles mesmos, e ao final son dependientes de decisións que outros toman sobre as súas vidas. E iso é o que me parece a mí mal. Cando antes, normalmente, nos sistemas antigos, podías decidir máis ou menos como queres levar a cabo a tua vida. E agora están pensando, claro, con razón, non estou dicindo que as pensións son obviamente baixas e non permiten levar unha vida decente a millóns de personas, porque agora están dependendo de decisións que outros toman por eles. E esa é a trampa da cousa, cando antes máis ou menos eles podían decidir sobre a súa propia vida. E iso foi o que critiquei sempre. E outros países de Europa optaron por outros modelos e este problema que estamos tendo aquí nos está dando. Optaron por sistemas mixtos, de combinar planes de aforro de empresa ou privados con un tipo de pensión estatal mínima. Pero optaron por un sistema público total e consecuencias, porque non só pasa eso no sector das pensións. O problema das pensións non afecta só as pensións, afecta tamén, por exemplo, a sanidade. As mesmas persoas que están traballando teñen que, por razón da pensión digna, os pensionistas teñen a sanidade digna aos ancianos. E educación aos nenos. O problema é que se con todo eso matas a base. Todo eso. Cuando ben organizado de outra forma, se prestarían exactamente os mesmos servicios e había como unha especie de crecimento sano, pero sobre todo por este sistema que era máis fácil ou que era máis cómodo no seu momento, e agora estamos vendo as consecuencias. E o Estado aí ten moito que ver. Porque deixou, por desgracia, a millón de persoas dependentes das decisións que outras persoas teñen que tomar por eles. E podían ter un sistema igual, e estar igual de cuidados, igual de protegidos, con outro sistema. Eso é o que me dá rabia a mí. Porque se non se supera, porque sabes que hai outros sistemas no mundo que funcionan. E vostede cree que esta situación é reversible? Reversible? Co tema dos valores, da perda de certos valores... Por suposto. Porque hai que explicarlos e discutirlos. Todas as ideas empezan cando se explican. Se nos dicen, no, se a unha persona, por exemplo, principio do século XX, o valor que temos nós, non nos cree. Non nos cree. Non nos cree. Alguén durante o tempo foron paso a paso, pero lentamente foron metendo valores. Alguns chamanlle progreso, non chamo progreso as ámbitos dos valores que temos hoxe en día. E reversible é no sentido que seas capaz de facer unha contrarrevolución de valores. Pero é unha contrarrevolución no mundo de ideas, é o que se pretende facer con o Instituto, claro. Contrarrevolución pacífica, pero outra revolución no ámbito de valores, explicando cousas, valores, cousas esquecidas que foron as que nos levaron a esta prosperidade. Repito, lean o libro de Bell explica moi ben. Repita o título. As contradiccións culturales del capitalismo, unha edición española. Moi ben, pronto, Ceciño, estaremos falando desto tamén en Santiago, verdad? Si, Deus mediante, chegamos alá, pois si, seguiremos falando desto. O 21 de abril, esperámonos a todos. Si. Moi ben, pois de novo moitas gracias por regalarnos o seu tempo e vémonos pronto outra vez. Perfecto. Gracias a todos, esperámosvos.